Cuando distribuyo estas fotos... Da la vuelta a plaza. Estar pensando cara a la... ¿Qué fue? ¿Qué? ¿Sabes por aquí, oye? Hostia, se non se fa revolto aí se mantiene. Oye, eu... Sí, porque ya tienes que leer mecánica. Como vengo aquí con mi nivel... Pero unha sala descomunal, o sea, realmente. No interior desto fai 3 terrazas, que é onde eu teño pensado, pois, o sea, isto estará rematado no verán. Que viven nunha época de maior afluencia de público, que é o verán, para que a xente coñeza o espacio antes de estar cheo, para que disfrute das casas, se fai a exposición de Galicia Pétrea, e xa a partir de aí habrá todo vacío, entre comillas. Ver a arquitectura. Para ver a arquitectura, a verdade é que é moi... Non te puedes dar un cuello tanto. Non tengo giro este cuello. Hai que traer a Justin. Este é soterrado, vale. Sí, creo que sí. Claro, é unha maravilla, pero